¿Qué tal? Muy buenas tardes. Son las 8:30. Es un buen momento, seguramente, en un día normal para parar no bar de siempre, volviendo do chollo, quedar con los amigos, tomar una caña, abrir una estrella, sentarse a laretar, a latricar, a falar de las cosas de diario, de todo que tenemos pendiente por hacer, de nuestros proyectos vitales, de nuestra familia, de nuestros más achegados. Cunha estrella por medio. Así que, como non é posible, o que tratamos de facer nestas conversas estrella, en esta primeira, é achegar virtualmente a eses amigos aos que habitualmente non vemos. Así que este tempo é para aparcar a competición, o balón, porque os nosos protagonistas teñen que ver co deporte, e deixalo a un lado por un momento para falar de todo aquilo do que nos ocorre arredor, de reflexionar sobre outros aspectos da parcela deportiva que en moitos casos nos interesan e ademais é que gardando a pelota e o balón coinciden hoxe dous protagonistas que creo que teñen moitas coincidencias, teñen un fío conductor claro, os dous son adestradores, os dous son mestres, dúas persoas moi apegadas ao que fan, dúas persoas moi carismáticas e moi identificadas cos proxectos aos que representan. Son dous líderes da resistencia na que estamos a vivir. Así que teño que presentarvos a dúas persoas que son fantásticas para esta primeira conversa estrella. A dinámica do que faremos será que eles falen, que eles dialoguen, que eu introduza algún tema de cando en vez para que poidan conversar alrededor del, porque se nos fan moitas preguntas e logo eles falen. E ao final do noso espazo teremos unha chea de preguntas que chegaron a nós, pero que escolleremos unhas cantas para que poidan responder tamén ás vosas interaccións, aos que estades aí ao outro lado. Así que o primeiro é presentarvos a quen está connosco. Fernando Vázquez Pena, adestrador do Real Club Deportivo da Coruña, o mago de Castrofeito, é a segunda etapa como adestrador do equipo herculino, colleu un equipo mentalmente morto e resucitou, non? Simplemente, diríamos que o fixo, chegou e fixo. 357 partidos dirixidos en primeira división, o adestrador galego con máis bagaxe na máxima categoría. Dende que comezou no Club Deportivo Lalín a mediados dos 80, e ata agora vai camiño xa de ser milenario, estiven facendo as contas, está a piques de achegarse aos 1000 partidos dirixidos, non lle queda moito, así que vai nos acadar seguro. E está nun club co que está plenamente identificado. Volveu e parece que nunca te fuches. Fernando, que tal? Boas tardes. Hola, boas tardes a todos. Como estás? Bueno, estamos vendo, ¿no? Momentos mellores, momentos peores, pero non sei, empezamos con moitísima forza. Está claro que o confinamento pues, tamén te vai desgastando, pero bueno, a esperanza de volver, a esperanza de seguir adestrando rápido, pues tamén mantén en órbita. Pero agora mesmo é un pouco de incertidume, non? Saber que é o que vai estar cando ides volver, como ides volver. Sí, eu teño a, non sei, todo o mundo quere volver, non? Quer dizer, a intereses compartidos, considero eu, é dicir, Liga, Federación, o propio, digamos, que penso eu, non? Que a nivel, digamos, federal, pois sería interesante que houbera fútbol na tele, sabes? Que houbera fútbol todos os días, porque a nivel de non sei, sería un pouco un primer aviso de que estamos, aínda que fora sin público, evidentemente, nas gradas, pero que nos fogares entrar a fútbol casi todos os días, pois sería tamén para os gobernos, penso, digo, bueno, pois un punto de ilusión. Entón, bueno, eu creo que volver, vamos a volver, e a entrenar, pois penso eu que non hai, que volveremos pronto tamén. Agora tamén falades diso con o noso seguinte convidado, que vos lo presento. A nosa esquerda arriba, acompáñanos Moncho Fernández. Ramón Fernández Vidal tiña por aí apuntado, pero bueno, Moncho Fernández. O adestrador do Monbus Obradoiro, o único club galego que aínda está na Liga ACB e que está nesta temporada. Leva 11 anos adestrando
e do tirón gañando títulos, ese famoso título pola permanencia que na mellor liga do mundo fora da NBA de baloncesto, falamos, creo que está francamente ben. Moncho leva 307 partidos dirixidos na Liga ACB, se sumamos dende que empezara como adestrador axudante no peleteiro na Liga EVA e o seu paso por outros diferentes clubes, facendo a conta rápida, están máis de 600 partidos dirixidos. É un símbolo do Obradoiro Club Amigos de Baloncesto, de loita, de paixón, de compromiso, triunfa na casa, que é algo moi difícil de entender ou non, non é habitual, pero é o que debería ser neste país. Así que saudámolo tamén. Que tal, Moncho? Boas tardes. Hola, boas tardes, Fernando. Como estás? Boas tardes, Raúl. Como estás, Moncho? Como levas? Bueno, pues vou no levando. A verdade é que é unha situación nova que nunca viviramos ata agora. E, bueno, adaptándome ás circunstancias. A verdade é que vou usando o tempo, non teño moito tempo para aburrirme, fago moitas cousas, entón vou no levando, pero bueno, lóxicamente botando de menos o adestrar, botando de menos ver a xente querida, os amigos e demais, eso que sen dúbida o que máis me costa. É incertidume de saber o que pasará, non? Cando os tempos sempre, o tempo consúmenos ao ser humano. Sí, así é, porque noutras situacións sabes que, bueno, teñen unha fecha límite e a partir de aí, bueno, pois empezas, pero esta, o certo é que é especular, non, o que vai a caecer no futuro inmediato e que quizáis eso seño que xenera máis incertidume como ti vendís, pero tamén o certo é que os que nos dedicamos ao mundo do deporte, que vivimos o presente inmediatísimo, ¿no? Porque o futuro é unha cousa que queda moi lonxe, eu intento aplicar a mesma medicina. O día a día, e cada día que es comeza, pois, dedicarme a él e o que teña que ser, pois, xa virá, ¿no? Pero pensar moito niso non leva ningures. Vamos principiar a conversa, así que eu vou vos deixar para que vayades falando. Simplemente introduzo que sodes dous profesores, Fernando licenciado en Filología Inglesa, ti licenciado en Xeografía e Historia. Antes de adestrar, exercestes como tales, nunha situación actual na que, ademais, onte coñecemos que se finaliza o curso xa definitivamente, sodes pais de familia tamén os dous. Esta é unha situación complicada, un con fillos máis pequenos ou outro máis grandes xa criados con netos. Así que gustaríame que conversedes un pouco sobre a situación actual, sobre o que nos ocorre alrededor, un pouco, como ves esta, a perspectiva do que nos vai a cambiar todo este illamento, este confinamento, o estado de emerxencia e unha pandemia en pleno século XXI. Fernando, doucho a palabra. Bueno, a verdad que analizar a situación desde o punto de vista, non sei, así, filosófico, que significa desde o punto de vista ético, social, pues, non sei, non é nada doado en estes momentos, desde o punto de vista político, non sei, a situación é grave, a situación é, digamos, patética, tremenda en algunhas situacións como son o que está pasando cos maiores, non? Es decir, realmente se a mí hai algo que me impacta é a situación dos, es decir, como se tiveramos os vellos recluídos, digamos, apartados, moitísimos, a parte importante, ¿no? E que os deixáramos aí a correr unha sorte pues, que non se merecían. Para mí parece o punto máis duro do que isto de vir. A partir de aí, pues bueno, que vai a pasar a partir de ahora, pues non sabemos, non sei se Moncho ten algunha idea, pero como en disti, todo o demais pasa a segundo plano, non? Porque ao final non somos entertainment, non formamos parte da, como ben dicías, da ilusión da xente, do seu tempo de ocio, e entón, cando ocupas este tipo de profesións,
No meu caso, por exemplo, cando amanecín o día seguinte de descomenzar o confinamento, o primeiro que pensei foi, dende un punto de vista profesional, non pinto nada aquí, non? Porque ser adestrador de baloncesto non ten moito que facer, non? Dende un punto de vista de axuda social. Falaba Raúl dos mestres, eles sí, tiveron que incrementar de forma notable o seu traballo, porque está a ser, imagino que un reto enorme para eles a través das novas tecnologías, poder acceder aos alumnos, prepararse, ese traballo novo. Pero todo demais, como che dicía, pasa a segundo plano. Todo que non sella a saúde, como ben dicías, un caso extremo como son os nosos maiores, a xente que ten menos medios, toda a xente que non ten casas. Tamén esquecemos aquelas persoas as que o confinamento está a matalas, non? A xente que ten problemas mentais, que ten que sair á calle, que ten que andar por aí. E que hai un montón de colectivos minoritarios que se nos escapan, non? E iso é o máis difícil, non? Eso é o máis difícil. O marxe despois de cando voltaremos a xogar, cando voltaremos a adestrar, cando volveremos a ir a un bar a tomar unha caña, cando é que eso, ata casi é un pouco orceno, non? Falar diso cando hai tanta xente que está a sufrir e polo que digo os expertos, porque aún non o son, o que vai a vir, non? Toda a xente que perdeu o traballo e demais, non? Ao final, todos os que nos veñen a ver cada día nos pabillóns, nos campos de fútbol, son xente que ten un traballo, que ten unha vida e logo teñen un espacio para as súas cores, para o ocio, que ir a ver o Deportivo, o Obradoiro ou a, non sei, o Balonmano Cangas, non? Pero Os dos somos mestres, ¿no? Digámoslo así, o fomos, ¿no? Entón, no sé, en esta situación que, bueno, gustaríame resaltar un pouco, ¿no? Que de alguna maneira o maestro, ¿no? O profesor, bueno, normalmente tamén pasa un pouco desapercibido, ¿no? E ainda en esta situación actual, é unha profesión, digámoslo así, que, bueno, que a veces foi un pouco incluso vilipendiada, ¿no? Un pouco de, bueno, son xente que non traballa, que ten 3 meses de vacacións, etc. ¿No? Pero está destacando moitísimo ahora a situación, o traballo merecidamente, por suposto, ¿no? Médicos, profesión de enfermeros, cuidadores, etc. ¿No? Pero tamén os mestres están traballando de unha forma increíble. Sí. Sí. E creo que tamén hai problemas, digamos así, que claro, por exemplo, non sei, podría pensar que vai a pasar, como se van a aprobar, como van a aprobar o debate este de si aproban todos, se non aproban todos, que é un debate tamén absurdo, porque Valdeiro. Que pasa que un chaval, non sei, por un ano na súa vida ou por un curso, é importante eso? Realmente. Sí, normalmente, ademais, falamos de educación como a ferramenta que arranxa todo, non? E, bueno, pois, por exemplo, civismo que fai falta nestes momentos, un montón de cousas, solo a educación o pode dar. O que non podemos estar agora, pois, 6, 7, 8 meses sen que os nosos cativos e cativas segan a ter esa formación tan necesaria, non? Máis en actitudes que en aptitudes, non? Por eso, que en estes momentos que estamos agora, por exemplo, que non somos prescindibles, ¿no? Somos adestradores, somos prescindibles. Totalmente. Ahora, de verdad, que se facemos un análise, parece que para que a vida poida continuar en situacións límites, ¿no? Como esta, digámoslo así, resulta que dependemos de xente, bueno, como está, evidentemente, esta é unha situación que está dando todo o mundo, ¿no? Que dependemos de xente que normalmente no día a día casi a veces nin vemos, pero realmente se empezáramos a enumerar realmente que é o que necesitamos para vivir, que xente necesitamos para que nos podamos vivir, e que a sociedade siga avanzando, pues estamos lo vendo directo. Entre eles estamos a nosa profesión, que son os mestres, no, evidentemente, ¿no? Total, pero evidentemente seguindo a sala, pues bueno, pues eu creo que é un análisis digamos, que deberíamos facer todos, ¿no? O que deberíamos ver exactamente a ese tipo de xente, que realmente, bueno, eu baixo pola tarde, pola noite, é o único momento que vais, a veces baixo
vais a basura. Normalmente durante el año ni me preocupo, ¿no? Vais como un autómata, digámoslo así, pero no pienso en la gente que vaya a recogerla, ¿no? Y ahora sí que me doy cuenta, pero vamos a ver, teño un contenedor aberto, teño que botar ahí, e hai xente que ya ven a recoller. Se non fixeran eso, que pasaría nas casas, non? Pois sí que te das conta, pois é unha reflexión interesante e non sei. Tamén doume conta que, bueno, que isto pasa mentre estás así, o cabo de 3 meses é posible que todo o que estemos dicindo agora, pois, pues, cara, xo pasamos, porque temos así, non? Sí, ver, anticipar o futuro é tan complexo, non? E ver o que vai a crecer, pero eu espero que polo menos toda esta xente que vai a salir tan damnificada, non, de cousas que son tan importantes para nós, eso, pues, vou a comer con un amigo, bueno, pues va a ser un restaurante que a mellor agora vai a ter que pechar e porque non van a ter capacidade para sair adiante. E dice un restaurante, como podes decir, un montón de pequenos negocios que funcionan polo consumo de un público que agora mesmo está confinado na súa casa, non? Eu inevitablemente no que máis penso, lógicamente no presente actual que ten que ver ca saúde e que saigamos destas co mellor número de damnificados posibles, pero logo, polo que ven, a crise que se anticipa vai a ser terrible e inevitablemente afecta a todo, o mundo do deporte incluído. Pero crees que aprenderemos? Apuntaremos esto que estamos a falar, apuntaremos, ¿no?, que é o importante, que é necesario, apuntaremos... Estou seguro de que non. Es igual que ti, solo digamos, si a sociedade civil, digámoslo así, ¿no?, está ben organizada e se impón, digamos, o pensamiento político, se podría facer algo, pero estamos entrando en un estado de consciencia no que non estábamos antes, unha ventana que non estábamos antes. Eu me pregunto se este estado de consciencia no que estamos servirá para apuntar, para tomar accións determinadas, ¿no? En eso, ben conocido, como non vai a pasar. No, seguro que non, porque sempre foi igual. A sensación é que isto solo se arranxa dunha forma colectiva, solidaria, e de novo os egoísmos están aí, os localismos aparecen por todos os lados, e esa non parece a maneira. Seguro que cando acaecen este tipo de crises, pois sempre hai que buscar algo positivo, non? Concienciación do medio ambiente, por exemplo, que é algo que temos aí. Bueno, parece que vai a durar toda a vida e non é así, non? E, bueno, pues neste mes de pandemia, polo menos, o que leo nos medios é que reducirse de forma enorme, pues, a presencia de CO2, de contaminación, de demais. Penso que, de novo, o debate sobre o futuro do planeta, porque o futuro dos que veñen detrás de nós, é un debate que sigue estando aí aparcado, e debería ser o debate prioritario, porque se non pode significar o fin de todo. Queríamos falar de outra parte, a parte psicológica. Sí. A vosa parte psicológica como adestradores. Vi desde 365 días estás pensando en fútbol, en baloncesto, en deporte, pero arredor hai outras cousas. Estás acostumbrados a que no día a día é planificar, corregir, dotar de ferramentas ao xogador, axudarlles no máximo posible, agora no confinamento tratar de que manteñan a esperanza e a forza, tamén eles dinámica de poder seguir pensando en que podes volver, atender aos medios, conciliar na casa, todos neste momento pasamos a cero. Agora mesmo estamos en unha situación completamente diferente. Nesa parte psicológica, como levades vos, como adestradores que sodes, que pasades de 100 a 0, Moncho? Estades nunha situación completamente diferente, para que sirve agora? Bueno, estamos nunha situación distinta, pero como ben dicías, somos adestradores 365 días ao ano, non é moi difícil separarte da túa figura adestrador. O que pasa é que agora entra outro capítulo, non? No meu caso, o que fago para afrontar esta situación é pensar que estou no tempo de verano, e entón, pois, é tempo de análise do que fixemos, do que podemos facer.
é tempo de estudio, porque teño moito máis tempo para ver outras ligas, outras competicións, ver a outros xogadores, e tempo de compartir, porque no verano que o tempo de clinics, pois agora non o podemos facer de forma presencial, pero, por exemplo, estes medios que, por o que estamos a ter esta conversa, pois, no caso dos adestradores de baloncesto, o sindicato de adestradores, estamos a facer videoconferencias e logo abrense debates nas redes sociais, e entón o que faz tamén é compartir coñecemento, é dicir, baloncesto non me falta en absoluto, estou volcadísimo, máis que durante a tempada. O que me falta é, lóxicamente, adestrar na pista e competir, non? Que é a esencia, pero o que é formación, análisis e compartir coñecementos, isto fago agora máis que nunca. Bueno, pues yo dicho todo moncho, ¿no? Exactamente me pasa a mí, claro. Yo mismo, más o menos, dedícome, o mismo que se dedica a moncho, pero claro, no veo deporte. Y aparte de eso, pues bueno, digamos que procuro hacer algún ejercicio. Teño bueno, meu, eso también, claro. Claro, tengo mi rodillo aquí en la casa, pero bueno, al final, pues eso, fútbol, y evidentemente. Leer prensa, pues evidentemente, cuando me levanto leo un poco a prensa, pero es lo que me dedico, ¿no? A actualizarme, si es posible, evidentemente, estar pendiente de los jugadores, ¿no? Que os leva especialmente en este apartado, pues, un preparador físico, pero bueno, sí. En contacto con él, ese con el preparador físico, sé que están trabajando de forma extraordinaria, pero bueno, claro. No sabemos cómo cuando volvamos, porque es una experiencia única esta, ¿no? Porque no hay precedentes. Es decir, no. Que una liga se pare, ¿no? Se pare. Que no sea ir de vacaciones, porque esto es. No estamos de vacaciones. Sí, no, tengo un punto final, sí. Correcto. Vacaciones tengo un punto final. Bueno, además hay desestrés, digamos, hay relajación. Pero sí, exacto. Cuando recibes otros jugadores, estos jugadores están confinados, están entrenando. Ese estrés. Vais a notar, decir, no hay, porque incluso, ¿a qué nivel os puedes adestrar? Tener miedo a lesionarse, porque una pretempada, o jugador ven Micheiro, ven tal, pero este ve, están entrenando estresándose, digámoslo un poco. Sí, entiendo. Ese punto no aparece en las pretempadas. Lo importante en un momento, va a ser una situación difícil de la vida, porque. Que eu sepa, non hai nada escrito sobre isto, non? No, como ben diste, aquí os que teñen un papel protagonista, no noso caso tamén, é o noso preparador físico que está en contacto diario con eles, dota de medios materiais e teóricos aos xogadores que están a traballar, que teñen que cuidar a alimentación, que non sei que non sei canto, pero, lóxicamente, o que estamos, bueno, nas reunións que facemos o corpo técnico e a procurar protocolos que falan de como debería ser esa volta a actividade e está moi lonxe da actividade dunha pretempada. Porque na pretempada, días antes, semanas antes, os xogadores xa se preparan e chegan en forma. Por lo menos, non é o caso, non é o habitual. Pero, claro, falase de unha volta moi progresiva, con unhas cargas moi determinadas, con traballos moi lonxe da máxima intensidade. Entón, canto tempo fai falta e logo, os modelos que aparecen por aí, dos que se falan, sempre unha competición de moitos partidos nun curto espazo de tempo. O perigo de mancarse e demais, e o que diste, que hai un factor que non se mide que aumenta, lóxicamente. Bueno, e o medo, e o medo. Este elemento, digamos, diferenciador que o estrés con que os jogadores poden chegar a iniciar, é dicir, cando empecemos a entrenar xuntos, a reiniciar. Ese é un pouco, para mí, é un pouco a incógnita, non? Pois claro, non sei, se vamos a xogar, hombre, futbolísticamente, no fútbol, no baloncesto é diferente, son deportes evidentemente diferentes, pero sí. No fútbol plantear como se planteaba xogar cada dos días, eso é imposible. Imposible, en fútbol é imposible. En baloncesto falase de dúas, tres xornadas semanais, non vexo os deportistas preparados para facer frente a iso. E logo, ademais, pois, se as comenzábamos as competicións,
manter o protocolo no banquiño de estar separados un metro e medio, vale, e no córner, ou cando estemos penetrando, como facemos, tamén metro e medio separados. No, eu creo que por aí non habría demasiados problemas, porque antes de empezar a entrenar, evidentemente, sufriremos un estés, pasaremos un estés, test definitivos, ¿no? Estamos falando de los test, en que se demostraría que tú, evidentemente, o estiveches o no estiveches contaminado o infectado, digámoslo así, pero estás libre de coronavirus, ¿no? Entonces, a partir de ahí, no fútbol estás planteando que nos 15 días o así, que estemos todos, es decir, cuando empieces a entrenar, que estemos todos juntos, ¿sabes? Claro. Los chavales no pueden ir a su casa, tienen que estar con, claro, digamos, de concentración. Estábamos concentrados, es decir, no habría ningún problema, digamos, es decir, todos los clubes fan un mismo, hay cuidado, pues una vez que estás a jugar, son todos, no tienen, porque sabríamos incluso si son asintomáticos, si teñen, claro, si están con, sí, sí. No habría problemas de contagio, pienso, ¿eh? Claro, pero bueno, implicaría un confinamento radical, es decir, porque al final tienes que estar en un sitio donde tienes que dormir en una cama, tienes que comer en un sitio, bueno, no sé, es tan difícil que sí, por lo que fuera, un jugador da positivo, acabó su invento. Acabó su invento, porque implicaría cuarentena, confinamento, os equipos que xogaron contra él, os árbitros, o pararíase todo outra vez. É difícil, e é unha conversa que ao longo destes días temos moi a miúdo, pero, e que non leva ningures, porque é especulación baldea, gratuita, sí. Gustaríame tamén, xa que falamos con dous adestradores metódicos que non deixan nada ao azar, os dous sodes amantes da táctica. Fernando chegou ao Deportivo nesta situación, ao chegar inmediatamente mudou todos os parámetros tácticos, simplificou, entre comiñas, entre aspas, porque non é simplificar, senón dotou o equipo das ferramentas axeitadas para conseguir os resultados que necesitaba. Moncho tamén está acostumbrado a deseñar equipos con 8, 9, 10 xogadores, pezas distintas cada ano. É dicir, construe totalmente un equipo de cero cada ano. Como se traslada esta preparación táctica tamén á vida real? Nos vosos proxectos vitais sodes tamén así, Fernando? Todo vai milimetrado, todo vai reflexionado, todo vai pensado? Bueno, sí, eu, digamos que eu no meu traballo son super, super, gústame saber exactamente o que vou a facer a continuación. Isto sí que é verdade, sabes? Gústame estar un pouco planificado. Cando non é un mundo de traballo, pues, no, son diferente. Compórtame de forma diferente. Deixome un pouco arrastrar, levar, no, pero no, solo son así, un pouco cuadriculado, cando estou, digamos, o mundo do adestramento, ¿no? Despois, a miña vida, pues, non son planificador, pero sí planificador no meu traballo, sí. Sí, bueno, a mí pásame absolutamente o mesmo, sería insano, ¿no? Vivir a vida que vives como adestrador tamén cando deixas de ser Moncho Fernández, eres Ramón Fernández Vidal ou Fernando Vázquez Pena. Non temos, si vou estar cos meus amigos, co meu círculo afectivo, pois igual, pois sería terrible. Son, penso que bastante ordenado o que na miña vida profesional, pero, como decía Fernando, de iso me levar bastante na miña vida personal, porque tratase precisamente de iso, se non vivirías nunha angustia constante. Eu no día a día son máis de xogo libre que na pista. Hai outra situación que os dous compartides, a identificación polos proxectos que nos que estades. Os dous non sodes simples adestradores. Sodes impulsores, multiplicadores, difusores, ata sodes a parte do escudo que representades. Estades dentro da propia marca do Deportivo, do Real Club Deportivo, e tamén da marca do Obradoiro Cup. Isto é algo que
como se explica? Como podemos decir a xente que un se mimetiza de tal xeito, un mámase, como se transmite isto, Moncho? Como podemos explicarlo? Bueno, mira, normalmente os adestradores somos os que estamos, os primeiros adestradores, que estamos debaixo dos focos, como é o caso agora mesmo, Fernando e eu, pero eu son dos que pensa que no valor de equipo con mayúsculas, e o equipo non son eu, son o, todo o corpo técnico, a organización, toda a xente que traballa na organización. O ideal é buscar un fío conductor filosófico co que se identifique a organización, o equipo e os aficionados, non? Eu sempre digo o mesmo, no noso caso moi sinxelo, porque Obradoiro significa lugar onde se traballa, entón, penso que a nosa xente e no noso clube fixemos desto bandeira, non? E tamén a fortuna que tivemos cando chegamos aquí, que todo estaba por facer, e entón, pois, desde todas as estruturas do club, creouse esa filosofía, pero que ademais encaixa moitísimo cos nosos seguidores, ¿no? Non é algo artificial. Aquí no pabillón de Sar aplaudese tanto cando un xogador tira xa por un balón como cando algún mete un triple, ¿no? Hai cousas que teñen un valor enorme, e entón nós o que intentamos é ser consecuentes con iso, pero non me considero o abanderado de iso, pero sí é certo que estou máis veces debaixo dos focos e por eso podo transmitilo mellor. Bueno, se Moncho fora, digo con tonto, vamos, estou convencido, se fora yugoslavo, se fora ruso, americano, se fora, non sei, se non fora, porque claro, decíamos que Moncho é profeta na súa terra. Bueno, isto é moi difícil. Porque se fora o contrario, se tuvera outro tipo de outra nacionalidade, ¿no? Se fora de outro país, Moncho tendría unha estatua no. Es decir, é reconocido, evidentemente, pero é reconocido como se tuvera tamén como un teito de cristal hasta certo punto. Pero vamos, Si ocurriera de outra maneira, eu estou convencido que sería, que estaría, bueno, moito, bueno, pero igual. Eu como entrenador, pues fago igual en todos os equipos. Non fago nada especial. Eso, ese carisma, concede a afición, digamos así. É un regalo. Pero realmente, eu como adestrador, son igual en Coruña, que en Vigo, que en Oviedo, que en Mallorca. Eu, en todos lados, sempre me consideré entrenador de clube, sabes? Un entrenador leal, honesto, traballador, metódico, pero sempre me comporté igual. A partir de aí, o que che ven dado, pues bueno, depende de que, pues non sei, da cidade, do teu entorno, desa afición, que te quere máis, que te quere menos, pero evidentemente, eu non considero, bueno, que si fago algo especial, diferente, na época do Depor, sí. Sempre recoñecín porque consideraba que se necesitaba para sobrevivir, digámoslo así, ¿no? Pero eu comportei-me sempre de forma parecida en todos os clubs, e considero que na Coruña, por razóns que evidentemente se podrían analizar, a afición me concede unha aura especial, pero non a teño eu, é un regalo. Precisamente ao fío do, as carreiras de fondo dos adestradores, como se sobrevive a un mundo no que o resultado está por riba do traballo, Fernando? Como se consigue manterse vivo despois Ese é un debate moi, digamos, moi bello, ¿no? O resultado mata o entrenador, o resultado tamén mantén un círculo de entrenadores que circula e que se repite. Eu considero que os resultados son tan importantes porque, evidentemente, os clubes, digamos, non analizan, non estudian, non fan scouting a entrenadores, sabes? Entón, é un círculo vicioso. Ti estás en un sitio determinado
y se supone que como estás en ese sitio determinado, pues evidentemente tes un nivel de competencia axeitado. Pero evidentemente a competencia que ti tes, si un é lógico, esa competencia, como ti adquiriste, seguramente están adquiriendo miles e miles e miles de adestradores. Quero decir, o resultado é a gran trampa da evaluación dos entrenadores. Os clubs, é un fútbol, eu falo de fútbol, non de baloncesto, que é un mundo diferente, está claro. E quizás sea tamén un mundo de que conocer o adestrador sea máis doado, máis, sabes, máis fácil, máis sensible, non sei, ahora te explique Moncho, pero no mundo do fútbol, evidentemente, a ignorancia sobre este tema é increíble, é impresionante. Entón, pues bueno, en este sentido, eu tamén, unha vez que estás no círculo, digámoslo así, eu tamén salgo beneficiado, pero sempre, eu dicen, hai grandísimos entrenadores, buenísimos entrenadores, e ademais no día de hoxe, é dicir, nos tempos actuais, cando eu empecé era complicado ser entrenador. Moi difícil se non foche xogador profesional, pois non foi xogador profesional, pero xoguei ao fútbol, evidentemente. E o que é importante é haber xogado ao fútbol, non haber sido xogador profesional. Na miña época era moi complicado, cando empecé. Quería leer, que leías? Quería mirar, internet non existía, bibliografía en fútbol apenas existía. Eu leía de baloncesto, por ejemplo, había más de baloncesto que de fútbol. Eu leía de baloncesto, leía de balonmano, leía de rugby. De fútbol non había casi nada, solo había, digamos, preparación física un pouco, atletismo. Sí, eu tamén leía ese libro. Eu leía de atletismo, no, pero hoxe en día, Moncho, hoxe en chaval, 25 anos, 28 anos, entón, supoño que será igual en baloncesto. Os 30 anos, é un entrenador impresionante a nivel de preparación, digamos, a nivel de preparación teórica, digamos. Sí, sí, sí. Non práctica. Pero, que queres ver? O se podes vir a entrenar os mellores entrenadores do mundo, que podes teros aí en directo, ter os partidos todos os días, podes estudiarlos. Antes había un partido o sábado, sabes? E non era o mellor partido, que a veces gravabas, teño gravado partidos daquela, exactamente, pero onde ibas a mirar? Pero se quer dizer, pois, no mundo do fútbol, vamos, se o resultado non influir, os equipos de fútbol fixeran scouting de entrenadores, vamos, non habría, baloncesto supoño que será parecido, pero tenga que... Bueno, o certo é que eu, o que respecta o resultado, é algo, é unha dictadura que tens que aceptar, é dicir, no deporte profesional é o único que conta. Entón, pelexar contra isto é absurdo. Non, pero o que digo é que non se debe valor de... Medir a capacidade da xente. Igual a resulta. Eso sen dúbida. Claro. Eso sen dúbida, pero ao final... os que te contratan e os que che ponen no posto, o que esperan é que ti consigas resultados determinados. E nun equipo profesional, como é o noso caso, significa gañar. Non hai outra. Entón, no momento que aceptas a norma, é o que decía antes, te centras no presente e tiras para diante. Outra cousa é que ti contrates a un adestrador para formar a un equipo e que en 4 ou 5 anos poda non sei canto. Pero isto acaece en Estados Unidos en ligas que son pechadas, donde non existe ese risco e a tragedia que significa un descenso, por exemplo. Entón, é dicir, bueno, agora, hai mil exemplos ali, non? O adestrador dos Boston Celtics que o fichan dunha universidade, eles se fan scouting, e van a velo e lle din: oye, mira, os Boston Celtics son unha franquicia mítica, pero que está nun momento moi baixo, tens que reconstruíla. E para iso, ofrecemosche un contrato de 10 anos. 10 anos. Bueno, pois, claro, tens unha seguridade enorme, e ninguén espera que ti os primeiros anos consigas nada, non? O que esperan é que ti reconstruas isto. Na sociedade latina é imposible. E no momento que haya figura de descenso, é imposible. E eu penso que debe ser así, a nosa forma de ser, de ver o que fai,
tan fantástico mundo de deporte o sentimientos que hay mesturados, ¿no? Entonces, si Obradoiro y Deportivo no me están peleando por salvar la categoría y a nos asente, venga y a muerte, no tendría tampoco valor, ¿no? Estoy contigo, estoy a favor de los descensos, porque el fútbol, porque sería inviable esto. Sería una milonga, una liga pechada sería. Ir contra natura. ¿De dónde saldrían los jugadores, sabes? Un poco. Es decir, claro. Es un poco cortar a cantera con fútbol profesional. No, pero digo que yo sí estaría a favor de que, por ejemplo, eso que tú acabas de decir en baloncesto, ¿no? ¿Sabes? Es decir, si tú tienes un valor seguro, si tú sabes. O entrenador es competente, o entrenador es cualificado. Extraordinario. Extraordinario. Porque tú tienes que someter, tú quieres hacer un proyecto, porque eso es lo que tú acabas de decir. Oye, si tú tienes un entrenador que tú consideras que muy bueno. Adecuado, aceitado, sí. Exactamente. ¿Por qué tienen que depender de los resultados? Habrá otras variables que tienes que modificar, pero de eso, como entrenador, ¿sabes? O entrenador. Sí. Pues, eso. Eu creo que mellor irían as cousas no o fútbol profesional, desde o meu punto de vista, pero claro, o resultado é que justifica un resultado. O resultado justifica, pois, a veces non só o traballo dun entrenador, ou se quizá o entrenador este o sea, un nivel normal, quer dizer que ese equipo está onde está porque es realmente o valor do equipo, pero evidentemente a veces o entrenador é utilizado para como moneda de cambio para justificar o injustificable. Sí, bueno, y luego además estamos aquí a falar un adestrador de fútbol y un adestrador de baloncesto, y entonces inevitablemente compárase, pero no es cierto. Es decir, sería más aceitado que estuviera un entrenador de baloncesto un de balonmano, porque o fútbol é outro mundo, outra historia, outras presións. Eu penso que o fútbol supera todo, ¿no? Absolutamente todo. E todo mundo vai a opinar do que ti faz, do que non faz, se puxeche, se non puxeche, se isto. Os outros de deportes é diferente. Eu penso que o fútbol fai moito tempo que pasou a liña do deporte e a tensión ou presión e demais a que estades sometidos vos. Está moi lonxe da que estamos sometidos, no, estando lóxicamente, non? Pero o fútbol é outra cousa, é unha religión. Esa presión precisamente que non é solo de resultados, que a veces a presión que sufre, por exemplo, un presidente, ¿no?, de un club de fútbol, claro, que os resultados están mal. Entonces, si tú tienes un problema, que analizas ese problema, sabes que entra un nuevo problema. Sin embargo, a quien se carga es o entrenador. Si tú sabes exactamente, porque esto pasa, un presidente o un directivo sabe exactamente que el problema no es de entrenador, porque él sabe que tengo un buen entrenador. Sin embargo, sí. A cabeza que se pide, ¿sabes? Es sin explicaciones, quien salta es o entrenador. Esa é un pouco a situación anómala, sabes? O funcionamento anómalo que eu a veces eso entendo. Porque creo que se un presidente, unha directiva, está seguro de que ten un gran técnico, por que razón ten que saltar o técnico? Esa é un pouco que estou... Sí, porque o que diste, porque hai moitos intereses e moita xente sometida a unha presión enorme, non? Exacto, claro. Poñemos por exemplo... Podríamos hablar, por ejemplo, qué pasa con Valverde este año en el Barça. Por ejemplo, un ejemplo que, bueno... Sí. ¿Por qué razón? ¿Cuál es la razón deportiva para que Valverde salte de ser entrenador del Barça este año? Que la gente se fijara en esa pregunta. Líder, by líder, líder en la liga. Líder. Clasificado en Champions. Clasificado para a Copa do Rei. Cale o problema. Ningo resultado, es decir, é unha utilización por intereses que eu descoñezo, porque... Por eso te digo que o mundo do fútbol é un mundo que a mí se me escapa totalmente, de terías que falar ti. Un mundo con un nivel de presións que moitas veces tómase, ou polo menos desde fora, decisións que son... Pero moitos resultados son igual para ti que para mí, né? Sí, eso sí, lógicamente. Si non consigue resultados, e cando digo resultados son objetivos, é difícil. Eu
A verdade é que teño a fortuna de estar nun clube que ao longo do tempo tivemos mellores e peores momentos e eu estando en posicións delicadísimas desde un punto de vista clasificatorio, o clube renovou o contrato e renovou a confianza no meu traballo, non? Eres un exemplo. Tamén é moi difícil de atopar. É un exemplo de que estou dicendo. Tens un presidente que confía en ti a pesar de todos os pesares dos avatares tal, sabes? Sí, tanto, eso sí. Valora a túa competencia, evidentemente, sí. E outras cualidades que supoño que tens que ter para que ter a confianza dun club, pero está claro, esa é a situación real. Bueno, pues estou ligado, este entrenador é isto, e aquí seguimos. E iso, ao final, ten un valor competitivo tamén, a veces, el rendimiento, que a veces é incuestionable. E nos xogadores, non? Cando o rendimento dos xogadores aumenta, non? Porque, bueno, este home é o que vai estar aquí ao mando e este home está aquí outra vez. Estemos onde estemos, non? E entón, pois, o xogador tamén funciona, non? Porque, bueno, ao final, sen dúbida, non somos o que nosos xogadores son, non? É inevitable. Estamos nas mans da súa cualidade. Correcto. Hai outra cualidade que os dous tedes en común, eu que vos coñezo non fago prova para explicalo, pero que sí que podemos facer ver a xente, e gustaríame que interactuades sobre iso, que sodes dúas persoas con moita empatía, fora dentro do deporte e fora do deporte. Fora do deporte sodes dúas persoas que enamorades, que estaríamos escoitando, conversando con vos, tomando esa caña tranquilamente cunha estrella durante horas, pero quero centrarlo tamén no aspecto profesional. Fernando con Diego Tristán, o mellor Diego Tristán, un dos mellores Diego Tristán é con Fernando Vázquez, aí sale. Joaquín no Betis. César Martín Villar, que o mellor non é un xogador tan coñecido, no Real Oviedo. Moncho é algo parecido. Muscala, Obradoiro, NBA. Maxi Kleber, Obradoiro, NBA. Mar Thomas, pega un brinco a Valencia, NBA. E moitos máis. E probablemente non me son mellor non tan coñecidos que os que lle destes o pulo necesario por aproveitar o talento que sabedes detectar os dous nese aspecto, favorecer e axudar. Xa me contaredes como tedes esa cualidade de empatizar, pulir, traballar, Moncho, como se consigue eso, porque podes traballar moito sobre iso, pero tamén debe ser unha parte natural ou non, como é. Bueno, eu penso que a empatía vai máis aló do que señas como adestrador, senón do que señas como persoa. No noso mundo a comunicación é fundamental para ter éxito e unha boa comunicación sin empatía, tamén con asertividade e sabendo dicir que non tens que dicir as cousas que non van ben, non vai a ningures. Pero no que se refire a que un xogador explote cando está baixo as túas ordes, para min volva a ser de novo unha tarea de equipo. Por un lado, aquel director deportivo que temos un equipo, ademais, que entendeu que aquel xogador podía ser bo, os que traballaron con él, eu, os meus adestradores axudantes, e na meirande parte das veces, bueno, na meirande no 100%, sin o xogador, sin o seu esforzo, sin o seu traballo, sin o seu querer facelo, non hai éxito, porque igual que dixeches estes, hai outros nos que puxemos o noso maior empeño, as nosas mellores intencións e non chegaron tan longe, non o talento é algo que os xogadores traen da casa. O mérito pode ser que ti señas capaz de poñelo nese momento axeitado, non? E tomes os riscos, pero eu son dos que pensa sempre que máis vale o bo por coñecer que o malo coñecido. Bueno, hai que diferenciar un pouco, ¿no? Porque estamos falando de xogadores que están abaixo, están, digamos, no mundo do fútbol, por exemplo, ¿no? Diferencio entre todo, digamos que a labor do adestrador é facer un gran equipo, pero evidentemente tamén ten unha labor individual que facer a cada xogador mellor. É algo que tamén lle digo aos xogadores, quero dicir, cando eu vos deixe, cada un de vos vas a ser mellores. ¿No? O equipo, o rendimento do colectivo é unha cousa, pero está claro que
que vos vou a mellorar a nivel individual. Ese é un traballo tamén que o entrenador pues, ten que asumir, evidentemente, non só o rendimiento colectivo. ¿No? E depois hai outra cosa, unha cosa que checas a un club no mundo do fútbol, e ter dous, digamos, dous niveis, o nivel profesional, no, no que realmente se che satisface o equipo, no que estou, no, que ti tes, sabes, se che satisface ese equipo, estás contento con ese equipo, e non tes outro tipo de inquietudes, digamos, de hacia mirar a canteira, pois, pues bueno, estás aí e traballas cos que tes. Eu sempre tuve unha inquietude de mirar para baixo un pouco, porque considero que un entrenador, pues, redondea, digamos así, o completa todo o entramado que é un equipo de fútbol. As seccións inferiores de un club profesional non tendrían sentido se o primeiro entrenador non lle dá sentido. É dicir, as canteras desaparecerían se non houbera entrenadores que poñeran a canteranos. É dicir, falase máis, de, por exemplo, da cantera do Celta que do Deportivo. É dicir, como se o Deportivo non tuvera canteira. A canteira estuvera desaparecida. En o Celta, si tuvera canteira. Porque evidentemente, hai xogadores da canteira do Celta que están a subir, e, sin embargo, últimamente, do Depor sube pocos xogadores. Por tanto, un é inexistente e outro existe. Bueno, pois ese é a labor de un primer entrenador, e eu sempre o fago con total normalidade, con total tranquilidade, e o único que fai falta para que un xogador triunfe, evidentemente, como di Moncho, teñen que ter o talento, te o talento non lle das, pero eu cando escoño un chaval, porque considero que ten talento. A partir de aí, o que se lle dou é confianza, comunicación, amistade, saber, digamos, poñer en que momento teño que poñer, cando teño que sacar, etcétera, etcétera. ¿No? Bueno, pues eso son un pouco as claves, ¿no? E ao final, que o xogador se demostre que é mellor co que tes, porque como consigo isto? Porque subo a entrenar comigo tempo antes, entón, evidentemente, non é que o mire eu tamén, é que o miren os seus compañeros, os profesionais están xe dicindo, joder, que bo este chaval, sabes? Entón, eles xa confían no chaval, e o que o chaval cando entra, sabe evidentemente co pláceme de todo o equipo. O entrenador non está facendo unha tontería, está poñendo un chaval que en cada adestramento nos está demostrando que tan bo como nos, non? Ese é un pouco o que eu fago. E o fío disto que dís, Fernando, quería que puxera desenvalor algo que ou que falé desos dous, evidentemente. Que é o traballo. Poñer en valor o traballo. Porque agora mesmo o alquimista da Ponte Pedriña, o mago de Castrofei, pero detrás deses alcumes, detrás deses calificativos que lle poñemos os medios de comunicación, que mitifican e que dan a entender que hai unha caldeira, unha pota na que sacades... Sí, que somos magos, sabes? Que me molestaba, que chega un momento que molesta un pouco, sabes? Unha cousa é o show, unha cousa é o espectáculo e outra é o traballo. Entón, para chegar a onde estades, para chegar aos equipos onde están agora mesmo de rendimento, para que sexa visible, o traballo ten valor, Fernando. Non sei se no día de hoxe o traballo non se lle dá o valor que merece. Por eso, pero vamos a ver, eu digo, bueno, claro, supoño que non, supoño que sí, claro, depende da xente. Eso cae de caixón, é dicir, eu digo sempre, eu son Fernando Vázquez de Castrofeito, do que estou tal, ele é Moncho de Ponte Pedrín. Non fomos xogadores profesionais. Eu sempre digo, cando falo con entrenador, digo, eu non fui entrenador profesional. Pero iso non significa que cheguei aquí arriba de porque me fueron elixindo. Cando te van elixindo é porque realmente, claro, eu se contara a miña historia un pouco, digo, estudiar, ver, mirar, pum, traballar pola mañá, ir a entrenar pola tarde, facer quilómetros, vamos, claro, por suposto que sí. É dicir, o traballo é a clave, o método, a metodoloxía, a continuidade, o seguir mirando, seguir aprendendo, eso sempre. Eu digo, que me dou a miña universidade? Digo, home, quizá me dera a posibilidade, a capacidade de aprender sempre, aprender continuamente. É dicir, non considero que o aprendizaxe acabe cando termina o teu momento de estudios, digámoslo así, empezas a traballar, non.
a universidade acha a capacidade de ir aprendendo continuamente, de ir aprendendo, Hai moita xente que pensa que, claro, como teño xa 64, 65 anos, pues, bueno, que estou, non sei, que eres bello, que estás caduco, sabes? Por favor, que, non sei, en donde cabe eso? Aprender, leer, mirar, observar, estudiar, falar, comunicarte, vamos, eso é traballo, moito traballo, é moito, evidentemente. Ahora, hai unha razón sempre detrás que indica que, oye, que estás aquí, porque evidentemente detrás hai unha trayectoria importante de esforzo e de sacrificio, ¿no? Si eu fora o conductor desta conversa, engadería outro aspecto moito máis importante, porque penso que o do traballo, todo mundo sabe que para chegar a calquer cousa tens que traballar, tens que formarte e demais, pero eso sería un pouco o motor, non? Pero a gasolina dese motor é a paixón, sen dúbida, e eu penso que Fernando e eu somos persoas moi apaixonadas polo que facemos, porque nos gusta moito o que facemos, e sen dúbida, ese é o principal enemigo. No momento que perdes a paixón, o que che guste, simplemente queres os privilexios propios da tua profesión, e cando o perdes. E se chegamos onde chegamos, eu penso que é fundamentalmente pola paixón polo que facemos, non? Ser capaz de facer todos eses quilómetros dos que falabas, compatibilizar traballo e o que mellor naquel momento era un segundo traballo ou un hobby, pero que seguramente na tua cabeza era a meirande preocupación. Entón, penso que o máis importante, sen dúbida, é iso. E logo, hai unha frase que repito moito, moi a miúdo, que dicía un adestrador americano, que decía, se non melloras, estás empeorando. Non hai un término meseta, non? De estou aquí, estou establecido, non? Por aquello que decías ti tamén, todos eses que veñen por detrás, que se están a formar, que se están a preparar, ti tes que estar mellorando cada día. E a única forma de mellorarte o estudo, o traballo, o observación e demais, porque non existe, eu cheguei a este punto e aquí vou estar. Non. Si chegaste a este punto e non vas para arriba, vas para baixo, seguro. Seguro. Exactamente. Se me miro eu a veces, eu sempre escribía un diario, ¿no? Antes escribía un diario de todos os meus adestramentos, e teño guardado axendas, ¿no? De cando empezaba en Lalín, por exemplo, anos 83, 84. Bueno, se me miro ahora, que tipo de entrenador son ahora con respecto a aquela, me cae un mundo, non me parezco en nada. Claro, hombre, no, normal. Porque non só vas cambiando ti, é que vai cambiando todo. Claro. Cambian os medios de entrenamiento, cambia a teoría do entrenamiento, vai cambiando todo, cambia a metodoloxía, cambia a forma de ver as cousas, por supuesto. Cambia a persoa faise pai, faise avó, gaña experiencias, aprende a comunicar. Eso tamén. É lógico. Eso nos pasa a todos, claro. Sí, eu tamén teño os adestramentos de cando empecé e digo, mi madriña do Carmen, non? Donde estamos? Pero bueno, todo ten que empezar por algo, non? Claro. Os dous están na capital de Galicia, aí equilibrando o norte e o sur, que quero vos falar da perspectiva de como vedes esa rivalidade deportiva que hai no fútbol, fundamentalmente, non? Entre o norte e o sur. Non sei se máis alá da rivalidade futbolística, a perspectiva que temos de Galicia divides en dous ou non. Por exemplo, no básquet, non. No básquet temos que ensanchar Galicia para topar a rivalidade, pero non sei se a rivalidade, por ser malentendida, convertese en un problema. Ese problema houbo e xa pasou. Non sei, Moncho, como ves? Bueno, mira, Fernando cadestrou no que ti chamas norte e sur, o sea, está adestrado o Depor e adestrou o Celta e tamén o Compos, non? Porque eu decía, yo sou meu fillo, quero contar unha anécdota. Que me iba a decir a min cando tiña 20 anos e estaba sentado na grada de San Lázaro con aquel home correndo pola banda, que eu estaría agora con el aquí, non? E agradezolle moito todos aqueles grandes momentos que nos fixo pasar. Pero bueno, voltando á pregunta, como digo os anglosaxóns, a némesis é fundamental para completar o outro, non? A rivalidade é necesaria, porque é o que fai
que una que medres y otra que a paixón necesaria no na competición deportiva este presente. Outra cousa é outros temas que leven a violencias, enfrentamentos fora de lugar e demais, pero que sería o Depor sen o Celta e viceversa, que sería o Barça sen o Madrid, ou que sería, non sei, Boca sin River, non é? É necesario que seña así e crea lendas e crea historias e crea paisós que fai que o deporte seña tan especial, ou ese é o meu punto de vista. Sí, yo también pensé igual, claro, por supuesto que sería o Celta. O que pasa es que, ¿cómo se ven, ¿no? ¿O hasta qué nivel, ¿no? Es decir, yo siempre digo, cuando entrenaba a Celta, decía lo mismo que digo cuando entreno deportivo. No sé, no entiendo, a rivalidad no es odio. Exacto. A rivalidad no significa desear o malo contrario. Incluso antes que o teo ven, es decir, o Celta e o Depor necesitanse para ser mellores. Es decir, sería maravilloso que todos estuvieran en la máxima categoría. Los dos serían los mejores. A veces, estuve en Sevilla, no sé, Betis Sevilla, por ejemplo. Yo estaba en Betis, ¿no? Dábame cuenta que a veces, como mi presidente, lo opera, a veces prefería perder. Se perdió Sevilla. Es decir, prefería o daño de su propio equipo, siempre ganando o equipo contrario también fuera dañado. Entonces, aquí esto de, si o Celta va bien, irá mejor en comparación con algo, porque hay un contrabalanceo. A mí me parecería que ese derbi, para que fuera un gran derbi, que realmente no es un derbi, porque realmente hasta ficción, un derbi un partido entre equipos de la misma ciudad, bueno, originariamente, en que as aficións se viaxaban ao campo do rival. Es decir, se pode considerar derbi un partido en que de Vigo veñen a Coruña pues, 600 ou 400? Ou se pode considerar un derbi en que da Coruña a Vigo van 300? Por que non van máis? Por que non hai unha transfusión, digamos, unha permeabilidade entre as aficións máis importantes? Bueno, eso habría que intentar entenderlo. Podríamos hacer un gran derbi modelo, que fuera el mejor derbi de España, mejor que un Atlético Real Sociedad, ¿sabes? Por ejemplo, que a veces dame envidia, ¿entiendes? Viendo dos aficiones mezcladas y unidas, ¿no? ¿Por qué nos non? Bueno, pues en esta explicación, ¿por qué nos non? Pues hay muchísimas explicaciones, muchísimas razones, pero entre ellas también históricamente habrá que admitir que estuvo también un poco el tema digamos, político, digámoslo así, alcalde contra alcalde, por ejemplo, presidente contra presidente, por razones que a veces era difícil de entender. Yo esto, digamos, pagamos un Celta Deportivo, que estemos todos los dos la misma que Dios quiera, si se apronta en primera división, pagamos un gran derbi, y que las familias de Vigo puedan ir a Coruña sin tener miedo, ¿sabes? Que puedan pasear por las ruas de Coruña sin problemas, y que los coruñeses puedan pasear por las ruas, los aficionados por de Vigo. Eso sería anormalidad, eso sí que sería una gran rivalidad, una rivalidad bien entendida. Se vos parece, tenemos una chea de preguntas y de cuestiones, llegaron a través de las redes sociales, de Instagram y de Twitter. Tengo aquí varias seleccionadas para los dos, así que, se vos parece, paso a leervos alguna. A primera, de Iván Bis, RCD, chega a través de Instagram, e di, a raíz dunha pregunta que xurdía na miña clase, credes que a figura do psicólogo deportivo é importante a nivel individual, grupal ou ambas? Fernando. Bueno, pues, por supuesto que é importantísimo. Vai lentamente, pero bueno, no... está imponiendo, incluso, yo digo, en otros países va moito más rápido que aquí, pero en España se está imponiendo. Un psicólogo, por supuesto, siempre que no, especialmente en la formación, está claro, pero en el mundo del fútbol, pues podríamos ver la evolución, digamos, futbolística, digamos,
digamos, una parte, la primera parte en la prehistoria, preparación física, digamos, que era importante. A segunda sería preparación técnica. A tercera, que estamos superando, sería preparación táctica. Entraremos na, digamos que na cuarta fase de evaluación futbolística, que sería o aspecto mental do xogo, ¿no? Que está menos estudiado, menos preparado, porque os chavales en este sentido, todo o mundo, creo eu, pues está menos preparado, pero sería, está, xa está ocurrindo, pero quizá lentamente, demasiado lentamente. Primeiro, formación, técnicas psicológicas para aprender. Eso va a ser, para mí, para capital, el lanzar a los futbolistas quizás a otro nivel. Moncho. Bueno, eu penso que é moi importante a figura do psicólogo deportivo e da psicología deportiva. Non só para os xogadores, sino para os adestradores. O que fai é dotar de ferramentas que podes empregar no teu traballo diario, ben para motivación, ben para sair de situacións complexas. A min gustame decir sempre que a nosa profesión é moi poliédrica, non? Que abarca un montón de aspectos, dende, bueno, no meu caso, que aí lle cambiaría a licenciatura a Fernando, preferiría eu ser licenciado en filosofía inglesa, que me axudaría máis no día a día. Pero a lingua, a psicología, a preparación física, a metodoloxía, aí hai unha cantidad de campos que temos que abarcar como adestradores, que lóxicamente a psicología é un máis deles. E tamén, falando estas frases, a mí me gusta unha que psicolóxico non é o que faz, o que o fai psicolóxico é para que o faz, non? Pois para motivar, para comunicarte, para un montón de cousas. No meu caso é un campo da formación fundamental e no que dos que intento prepararme máis no día a día, porque se a evolución, como decía Fernando, nos métodos de traballo, etc., mudou e trucou ao longo dos anos, pois o campo da psicología, pois moitísimo tamén. Mira que un fenómeno curioso que a veces eu chama moita atención, que eu sempre digo, cando falo de fútbol en ruedas de prensa, pois intento explicar o fútbol de dos puntos de vista técnico-táctico, ¿no? E a veces utilizo tamén argumentos psicológicos, claro. Pero hai algunha parte de, digamos, ou había, ¿no? Certos entrenadores que, por exemplo, se facías esta pregunta ou o mundo profesional, ou o mundo periodístico, ou o mundo da crítica, etc., pois lle parecía unha... Xa digo, fai uns anos, agora quizá non tanto, ¿no? Pero que lle parecía unha auténtica barbaridade, que non soportarían ter un psicólogo no seu equipo, ni nada disto, ¿no? E, sin embargo, a rodas de prensa, ¿no? Que era moi curioso, a gran maioria da rodas de prensa de entrenadores de fútbol, e a veces tamén alguna de baloncesto, aunque menos, ¿no? Entón, pues, por exemplo, bueno, que pasou o equipo? Ese? Bueno, pues non sei, sé, pues quizá tuéramos algo, faltos de confianza, ¿no? Faltos de intensidade, non sei, sé, algún temor, non sei sé que, medo a non sei sé canto. É dicir, unha explicación, unha persona que podría estar dicindo non admito a psicología, e, sin embargo, a hora de explicar un partido de fútbol, se recurre con certa frecuencia a psicología, ¿no? Un pouco contradictorio, pero eso que realmente pasou no mundo do fútbol moito. Outra pregunta que nos chega, esta vez a través do Twitter, Spassky, pregunta para os dous. Cun presuposto baixo para fichar e xogando toda unha carta, apostaríades pola xuventude ou polas bellas glorias? Moncho. Bueno, xa respostei durante a conversa, non? Eu xa dixen que prefería o bo por coñecer que o malo coñecido. Penso que eu polo que aposto é polo talento, non pola idade. Hai xogadores que de determinada idade que o mellor cun cambio de rol, é dicir, viñendo ao noso equipo e adquirindo un rol máis importante, acaban explotando e desenvolvendo todo o seu potencial. Eu penso que non ten que ver xuventude e bellas glorias, sempre se asocia ao de bellos, asociase como con algo, ás veces como negativo, resabiado e demais, non? E
moitas veces eses xogadores novos necesitan do saber de eses veteranos que les poden tutelar e axudar. Entón, para resumir e non liarme, eu aposta polo talento. A idade, para min, pasa a segundo plano. Bueno, tamén exactamente igual, ¿no? Pero digamos que a pregunta iba tirada no sentido de que, bueno, en caso de que teñas digamos, un equipo profesional, es decir, entre profesionalidad, equipo profesional o cantera, se vai por aí, digámoslo así. Bueno, un entrenador que é contratado por un equipo profesional de fútbol, por exemplo, pues, bueno, realmente o contratan para ganar, para sacar victorias, ¿no? Entón, ¿por qué se dedica ese entrenador o no? Porque vai a apostar por xente que non sequera forma parte do seu equipo profesional. Porque hai que mirar a sacar canteranos. Porque a veces recórrese a canteira para, non sei, para que, pero a canteira debería ser. Eu son un entrenador que considero que o fútbol é canteira. E o baloncesto é canteira, evidentemente. Porque os jogadores de mañán teñen hoxe 15 anos ou 16 anos. Por tanto, todos están na canteira. Por tanto, a canteira é importantísima, é vital, é importante. É clave, non habría fútbol sen canteira. Por tanto, está aí. Ora ben, para que un equipo se poida considerar canterano, de canteiras, evidentemente, ese é un compromiso xeral, non pode ser de un entrenador. Eso é política, esa é a política xeral de clube, e a política xeral de clube que incluiría tamén os aficionados, que tendrían que estar un pouco dispostos a que ter canteira, pues, supón a veces renunciar a outras cosas, por exemplo. Un equipo de canteira é o Atlético de Bilbao, por exemplo. Coseos que podría ser de outra forma determinada, pero que pasa? O Atlético de Bilbao está en descenso, estuvo en descenso, pasou momentos graves, e houve unha votación dicendo ya aos aficionados se que querían fichar xogadores para salvar a situación. E dixeron que non. Preferían descender ca súa política de cantera. Ese é un club implicado en isto de que para un entrenador non se pode meter a un entrenador dicendo tens que conseguir resultados, pero ao mesmo tempo tens que sacar canteira, digámoslo así. El solo é o que toma o que asume ese risco. Non, eso está, desde o punto de vista, moi mal visto. ¿No? Eu son canteirán, evidentemente, me encanta sacar chavales, pero está claro, está moi claro, que cando saco é únicamente, fíjate, é únicamente, cando ese canteirán demostra un rendimiento superior a un profesional. Ou tan bo como un profesional. Ora ben, se eu estuvera xa dirixido que un club me fiche para sacar cantera, porque tengo aquel, pues, para mí eso sería maravilloso. Claro. ¿Sabes? Porque de alguma forma tens que sacar resultados que a canteira. Ese Atlético Bilbao. O entrenador vai aí e sabe o que vai. Outra pregunta a través do Twitter, concretiña. Desestrellados, unha característica do fútbol que levaría o básquet Moncho e unha característica do básquet que acollería para o fútbol Fernando Moncho. Caramba, que complexa de resposta, non? Porque son deportes moi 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 diferentes, pois posiblemente, pois, que todos os medios que normalmente hai ao redor do mundo do fútbol, que, pois, posiblemente por aí, non? Gustaríame, non? Todos os equipos teñen campos de adestramento, teñen un montón de medios ao redor que fan mellor isto. Eso sí me gustaría que acaecera no básquet español, como, por exemplo, acaece en Estados Unidos, eh? Eso sí que me gustaría, pero un pouco por aí, sin pensar moito na resposta. Bueno, de baloncesto, pues, eu creo que diría bastantes cousas, a verdad. En primer lugar, gostaria meter a influencia que ten un entrenador de baloncesto no fútbol. Sabes, eso de poder parar o partido O tempo morto, non? Sí, bueno, pero no, sé que no fútbol é complicado, pero ter de alguma maneira esa capacidade de influencia que ten un entrenador de baloncesto no equipo de no seu equipo.
Eu acudiría, teño xa de vez en cando dito, manifestado moitísimas veces, por exemplo, me encanta meu xogar a reloj parado, digamos así, ¿no? Es decir, sería un gran favor que lle faríamos aos árbitros, aos aficionados e a todo o mundo. Es decir, sabemos que no fútbol se xogan un partido son 65 minutos, 64, 67 de xogo real. Bueno, pues podemos facelo en 35 minutos, digámoslo así, a reloj parado. Entonces, se no, o público miraría o reloj, non habría ningún problema se desconto, se non desconto, canto desconto, o hábito deixaría de ter un problema por ese tipo de situación. E tamén me gustaría, claro, esta me lo digo, que no futuro, como será o fútbol? Es decir, en un mundial, por exemplo, o entrenador ten sentado no seu banquillo a todos os jogadores. A todos. Entón, aí realmente joga Brasil contra España, ¿no? Equipo contra equipo. Obradoiro contra Madrid, aí citas todo o teu banquillo, ¿no, Moncho? Sí, sí, todo o equipo, sí. E ti decides, moi ben. Digo, oye, entón, xoga Deportivo Real Madrid. Realmente non se enfrenta ao Deportivo Real Madrid. Enfrentase unha parte do Deportivo que é a mitad, digamos, sí. A mitad do Real Madrid. A mí gustaría me disponer, eu creo que é máis importante para os entrenadores de estamos en equipos un pouco de nivel medio-baixo, digamos así, é máis importante para mí como entrenador ter, a veces, eu cando foco unha convocatoria, faltame levar xogadores, porque estou pensando, e se me pasa isto, se me pasa outro, sabes? Se non digo, claro. Teño que facer tres cambios, pero con tres cambios se me pasa, pero imagínate que eu si podera cambiar tres veces, como ahora, pero podera cambiar os xogadores que eu quixera, como ti faz no teu equipo. Sí, sí, sí. Eso non sería tácticamente moi rico para un equipo e para un entrenador. É decir, eu levo os 22 xogadores que teño de campo. Porque teño que levar a 16 xogadores de campo, ou, sabes? Sí, sí. Sen dúbida. Estaría bien. Eu ese collería tamén do baloncesto. E outra cosa que tamén collería sería que en baloncesto, cando un balón non pica fora do campo, non é fora, e o xogador non pica na línea, non é fora, digámoslo así. En balón, tú ves no fútbol, se ves fútbol, a veces que o balón saque de córner, un xogador ten unha habilidade maravillosa de tirálo casi por encima da grada e volver ao campo. Por que ten que ser eso negativo? Fora, por que ten que ser fora eso? Ou un centro? Se tens unha habilidade para mandarlo así, por que tens que... Non sei cale que significaría cambiar esa norma ou un saque de banda con o xogador, realmente o balón non pica fora e é capaz de sacarlo antes de salir. ¿No? Tamén sería máis simple o fútbol en este sentido, en este tipo de detalles. ¿No? Moi interesante esa reflexión. Pelusa, 1992 RCD, do Twitter. Cale o xogador de básquet e de baloncesto favorito de Fernando Vázquez. E cal é o xogador favorito de fútbol de Moncho, tanto actuais como históricos? Moncho. Uf, de fútbol, o meu xogador favorito. Bueno, pois non sei, se tivera que coller así un de fai pouco, pois quedaríame con Xavi Hernández, posiblemente, e se tivera que coller un da miña infancia, lembro que na miña casa nos gustaba moito o Athletic Club, do que falaba antes Fernando, e había un xogador, Dani, un dianteiro que era magnífico, e outro que era, lle chamaban El Guante, Stani Sargote, e eran de cando eu era pequeno, eran a miña parexa de xogadores favoritos, sí. Pero bueno, lóxicamente hai un montón, estou a falar máis do daqueles que teñen un componente afectivo para mí. Fernando. De baloncesto. Hombre, eu realmente non teño, digamos, non son un gran seguidor, ¿no? E ahora menos, porque antes sí que era bastante. Cando empecé a entrenar, eu era un seguidor ferviente do baloncesto. O baloncesto español, ¿sabes? Más, sempre me gustou, non sei por qué. Non sei se Moncho pode dar unha razón. Por que me gustaba máis o baloncesto español que o americano? Sí, polo colectivo, sen dúbida. Que se comparte moito máis o balón, moito máis táctico.
mucho menos individualista. Quizá ahora, pero vía NBA no me atraía en exceso. Yo creo que era también, si tienes razón, aspecto colectivo de equipo, tal y cual, estas cosas. Seguramente. Yo que hicieron jugadores de baloncesto, puedo decir un galego. No sé, podría decir un escuadrón. Aquí en Santiago hay un jugador muy, muy importante. A ver si sabe quién es. Mucho. Pues dirás, Aldrey. Correcto. Aldrey, sin duda. Un adestrador, soy va a escoger un base. Nunca había dudado de eso. Bueno, pues Aldrey, venga, se lo digo Aldrey. Bueno, también decía un Clever, nuevo apellido, también es muy importante. Pues, ese es el lucense, ¿no? Me parece, ¿no? Manel. De Sarria, ¿no? De Sarria. Fran Vázquez. Exactamente. No, es de Sarria, ¿no? Chantada. Sí, coño. Chantada. Sí. Vamos con otra pregunta de Twitter, Sergio Bilfer. Se pudiesen adestrar a un equipo histórico o actual que les desechasen. ¿Cuál sería? Fernando. ¿Qué quieres que te diga? Un inglés. Manchester United. Por ejemplo. No sé. Yo a una universidad norteamericana, ser o adestrador de una universidad de... Yo también me traigo de una universidad americana, sí. Gustaríame mucho. Eso tiene que ser maravilloso, ¿verdad? Sí, sin duda. Construir un proyecto ahí. Sí. Adestradores que votan ahí 20, 30 años y, como digan, les de call me coach, ¿no? Eso sería buenísimo. Eso sería buenísimo. Estás a tiempo, diré, Moncho. Sí, no. Como disteis a Bobello, con V, no con B. Más preguntas, imos coas últimas de Instagram NicoLuna6. Se vos tiverades que quedar cun partido vivido en Riazor, una caldeira do Sar, cal sería e que o fai especial? Fernando. No, en Riazor. Pues quedaríamos cun partido do ascenso, ¿no? Evidentemente. Porque foi a combinación dunha temporada... De una temporada dura, difícil, complicada, pero fue una temporada extraordinaria. ¿Qué significó volver a Primera División, claro? Bueno, a mí quedarme con un solo partido costa mi trabajo, pero si me tuviera que quedar solo con un, porque solo tengo esa opción, pues sería o penúltimo partido de la primera temporada en la Liga ACB, no que... derrotamos a Valencia y por primera vez en la historia del club acabamos la permanencia. Sin duda sería o partido, ¿no? por la ledicia que lo supuso para tantos. Y a última que nos llega de Instagram, de Fer, ¿cómo vedes este pro alquimista, pro mago? ¿Cómo veis o Depor e o Obradoiro dentro de 5 años? Sí. Sí. Son más que o alquimista y o mago, para o profeta, ¿no? Para o profeta. Como decía antes, y é unha máxima que levo a rachatabla o deporte profesional presente inmediato y entón non penso no que vaya a suceder máis aló de mañán. Eso sí, pues gustaríame que o Depor estivera en primeira división y o Obradoiro seguirá na Liga Endesa, y poder alcanzar os objetivos que se planteara. Sería unha grande nova para o deporte galego. Bueno, eu, como vexo o Depor dentro de 5 anos, hombre, pues, okay, a visión que teño de un club que sería un Depor super consolidado en primeira división, outra vez, con aspiracións europeas e con un espes fundamentado en un traballo abaixo de canteira extraordinario e que dera solucións a veces aos problemas que pode ter o equipo profesional. Es decir, un equipo baseado na realidade, baseado en Coruña, en Galicia, sin detrimento de rendimento deportivo e que estuvera
fácilmente na primeira división e que poidera optar a volver a Europa, ¿no? Pero baseado especialmente en unha gran selección de chavales da cantera do Depor. Bueno, pues ata aquí as nosas preguntas, creo que foi moi agradable. Acabaríamos dúas ou tres estrellas, Moncho, con todo isto. Sí. Home, sí. Ahora vamos. Con dúas estaría ben. Chegaría. Mañá vémonos. Non nos vemos mañá. Onde quedamos mañá? Claro, pues, donde queiras. Sí. Estaría aquí ben. Aquí por la zona de aquí quedamos. Van a ter que facer un local que este xa desinfectado, no que podamos estar como nas cárceres con unha separados e tal, pero por lo menos quede para vernos personalmente e brindar e tomar unha. Na zona bella, o primeiro que vou a facer tan pronto salga do confinamento é ir a pasar pola zona bella, eso sen ningún tipo de dúbida. Eso te iba a decir, que collamos a cervexa, ainda que sexe virtualmente, eu levo a do centenario do Racing de Ferrol. Pois eu a coller a do Copadoiro. Eu non teño a do Copadoiro, de cando chegamos a Copa del Rei. Pois, convido... Pero espera, teño aquí tamén a de Fernando, mando xa por WhatsApp. Claro, que sí. Pasa. Gracias a ti. Así que, pues, creo que fai un brinde con estrella coa caña na man, unha mensaxe para todos que estiven en conversa. Cando tocame facer brindis este tipo de cousas, sempre falo de dúas cousas que veñen moi, moi axeitados o momento, que é saúde e sorte, e o que vos desexo a todos vos, a todos os que nos están a escoitar, e o galla vexámonos moi pronto nos pabillós e nos bares brindando e animando. Moita sorte a todos. Fernando, ese brinde que farías en calquera taberna onde paras habitualmente, como sería coa caixa? Bueno, No, brindaría pola amistade sempre. O sea, o brinde que máis me gusta, pola amistade. É unha parte, non sei, a saúde tamén é moi importante, por suposto, pero se queres ser feliz, sabes, un pouco, hai unha parte que, especialmente a certa idade, non, pero sempre, non, que ter amigos, non? É por tanto, importante. Brindemos pola amistade. Eu tamén brindo por todos os deportivistas. Saúde. Saúde, saúde. Moitas grazas aos dous por acompañarnos hoxe. Moitas grazas a Estrella por esta primeira das conversas Estrella. Lembrade que eses valores, a amizade, a saúde, os brindes habituais, os nosos desexos son os vosos tamén, e que poderedes seguir resistindo como nós na casa, seguramente tendo máis protagonistas deste nivel e deste calibre, como o adestrador do Real Club Deportivo da Coruña, Fernando Vázquez, ou o adestrador do Monbus, Obradoiro. Moitas gracias por estar connosco. Gracias. Chao.